Imos a intentar ser breves e creo que expreso que xa se dixo aquí reiteradamente a opinión e o sentimento das persoas que participamos, polo menos desta parte da mesa, nestas xornadas, incluso das compañeiros que tiveron que marchar antes de que non pudieron quedar ata o final, que estamos realmente felices de poder ter estado aquí estes 3 días de convivio intelectual, pero tamén amistoso e fraternal. Estamos profundamente agradecidos ao Concello de Vilanova, de Lourenzá, a alcaldesa, ao persoal do Concello e todas as persoas de Vilanova que nos acompañastes cunha hospitalidade que realmente sentímonos moi ben tratados, como na casa, casi diríamos, non? O programa académico, non sei se o debía decir eu, que son o que máis ou menos o pensou. Para min, desde o meu punto de vista, o resultado foi extraordinario. Creo que dentro da dificultade que vos dixen o primeiro día, que tiña como abarcar este home que fixo tantas cousas tan importantes e tan diversas, pois creo que non quedou todo cuberto. Efectivamente, hai cousas que están, por exemplo, toda a parte de colaboración en prensa, da obra xornalística, casi tratamos un pouco de esguello, pero era moi difícil intentar abarcar todo, e ademais tampouco ten moito sentido, porque este simposio, se queredes chamarlle curso de verán, non é pensado para pechar nada, está pensado para abrir. Entón, pois que quedan cousas por tratar, pois quedan cousas por tratar, porque tamén aquí se lanzaron desafíos de temas, asuntos, documentos sobre os que temos que volver, e iso é, creo que, un gran mérito do curso e das persoas que traballaron para traer aquí estes relatorios, abrir interpretacións, abrir camiños, abrir posibilidades cada adiante. Eu, desde logo, estou moi agradecido tamén a todos os que viñestes, os que estades aquí, os que marcharon, os que se vos encargou os traballos, porque respondeu todo o mundo moi ben. Presentáronse cousas que eu creo que, como profesor, máis ou menos podo valorar, foron moi traballadas, non se veu aquí a improvisar ou a dicir 4 banalidades, foron cousas moi traballadas, moi pensadas. Penso que para todos nós foi un grandísimo enriquecimento persoal, intelectual, e temos moitísimas ganas de volver a Vilanova de Lourenzá, pois, bueno, como sexa, dunha ou doutra maneira. Simplemente con un par de notas de agradecemento ao persoal técnico que nos veo acompañando en todo isto. María Xosé do Concello nos axudounos permanentemente nisto. Yolanda, que vedes de comunicación con eficacia extraordinaria, convídovos a ler as crónicas que está escribindo para a web da Academia, que son fantásticas destas xornadas. Ao persoal que está encargado do streaming, pois moitísimas grazas a todos vos. As persoas que se matricularon no curso e desexan ter certificación de asistencia, poden solicitala. Xa me encargarei eu coa Universidade de Santiago de que se vos fagan as certificacións pertinentes. E só me queda agradecer tamén ao público que nos veu acompañando estes días, a asistencia e o interese. Pola miña parte, reitero o agradecemento á alcaldesa, personifico en ti e cedo a palabra ás autoridades. Entendo, boas tardes, entendo que a clausura debe ser a nosa anfitriona, e é o único, para non alongar máis a sesión, é recoller e facer miñas as palabras do director do curso, que o traballou moi en serio xunto con Alex, que está por ali o secretario. Agradecerlle a todos a colaboración unha vez máis, aos asistentes, tamén as entidades que nos axudan a facer isto posible, no caso da Universidade de Santiago, a Dirección Xeral de Política Lingüística e a Diputación de Lugo, pero moi especialmente aos amigos e amigas de Lourenzá, que estivestes magníficos. Xa dende o primeiro día eu xa sabía que isto iba a ser así.
porque xa dende o primeiro día cando presentamos aquela Primavera das Letras no colexio de rapaciños e rapaciñas, a calor humana, a participación, o entusiasmo que nos dábamos, pois sabíamos que xa non digamos o Día das Letras, o que foi a celebración do 17 de maio, non? Levamos vos, amigos e amigas de Lourenzá, no corazón, sempre estaremos convosco, e como esta non será a derradeira, pois xa sabedes onde estamos e nós sabemos onde estades vos. Moitas gracias e parabéns á alcaldesa polo traballo. Fai 2 días me tocaba a min inaugurar estas xornadas, este curso, e hoxe volvo a subir aquí pois para facer a clausura. Creo que as palabras de agradecemento, me sinto moi halagada, o Concello, e todo Lourenzá se sinte moi halagada por as palabras que tivestedes todos, pero eu creo que o agradecemento pois ten que ser noso, ten que ser do Concello de Lourenzá e tamén na mesa don Paco. Quero agradecer por un lado a Real Academia e por outro lado tamén a Universidade, pois porque dende un primeiro momento, dende que vos plantexamos esa posible idea de que este curso se pudera celebrar e se pudera levar a cabo aquí en Lourenzá, a verdade pois é que sempre nos abristedes portas e nos destes para adiante. Co cal, pois para nós eso tamén é moi bo, porque, como dixo Víctor, pois eu creo que esa é unha mostra de que confiabais pois tamén en nós. Decir que foron estas unhas xornadas creo que moi fructíferas, moi productivas, como decía tamén Quique, nas que aprendemos moito, e eu a primeira, aprendemos moitas cousas de todos esos intelectuais, de todo canto levan traballado a prol da nosa cultura e a prol da nosa lingua, da nosa literatura. E tamén, pois, vos quero dar as gracias a todos os que participastedes estes días nestas xornadas como relatores, porque creo que, que esa labor e ese traballo, pois, sigue aí, sigue camiñando, e sin xente como a vos, pois non sería posible. Tamén dar as gracias, como moi ben dixo Quique, pois a toda a xente que colaboráis, que estivestes aquí, a todo o equipo técnico, tamén a fotógrafa que temos da Real Academia, Yolanda, e tamén, por suposto, pois a nosa técnico de cultura, María José, que sempre se implica ao 100% en todo. No nome do Concello, no nome da mesa coordinadora don Paco, que hai aquí pois varios membros desa mesa, darvos as gracias, decirvos que para nós sempre é un placer que veñéis aquí a Lourenzá e que, que estou pois moi contenta de que vos sentísedes pois super a gusto aquí no noso pobo. E, por suposto, isto non é un punto final, senón que é un punto a seguido. Seguiremos traballando e seguiremos facendo cousas neste ano dedicado a Francisco Fernández del Riego. Estou segura de que don Paco hoxe estaría super feliz e super contento de saber que este curso pois se fixo aquí nesta sala onde el mesmo algún día pois incluso tivo a oportunidade de intervir e onde foi nomeado incluso fillo predilecto deste Concello. Moitas gracias.